Carlos, estás ben? No. Pois en 5 minutos empezamos. Dádeme 15, total o programa grabado. Ai, será grabado, pero a xente ten casiña, meu rei? Algo me debe sentar mal, Pásame papel aí que se acabou. Ai, si, Apura. Espera, que estou buscando. Mira o teu guión, é o que encontrín. En serio? Como cho conto, veña. Empezamos. Ola e benvidos a Como cho conto. Hoxe traímos un programa cargadiño de cousas que pode que vos interesen ou pode que non vos interesen, non poderemos saber. Pero arrincamos coas noticias. Xa comezachedes? Pois sí, xa che dixen que non facía falta que viñeras. Adentro noticias. Adentro noticias, así como presentas as noticias. Adentro noticias. Eu presento as noticias como me dá a gana, vale? Pero Que queres así, que lle non poña unha digas alfombra algo. roja para que pasen as noticias por aí bailando? Hoxe imos falarvos do cambio climático. Pois sí, esta semana pasada celebrouse en Madrid o Cumio do Clima e convidaron a Pontevedra para que falara do seu plan urbanístico. Será do seu plan climático. Bueno, do que sea que fan para contaminar menos. Bueno, pero como non podían levar a toda Pontevedra porque lle salían un ollo da cara, entón levaron só o alcalde. Iría en bicicleta. Sí, ou en patinete eléctrico. Ou andando. Ai, o caso é que ali foi Pontevedra para comentar como lles vai con este asuntiño. E iralles ben, que moi vai ir. Ti non sabes, para eso foron ali, para preguntarlle. O caso, ti sabes quen estaba nesa reunión? Pois no, que sei, Julio Iglesias. Julio Iglesias, sí. O vuela amigo, vuela alto. Non ves que estaban falando do cambio climático e os avións contaminan moitísimo? Estaba Greta Thunberg. Esa que é a filla do presidente de Estados Unidos, non? Sí, la mismita, ai, de verdad, bendita ignorancia. É a activista de 16 anos. Vale, sí, esa que anda en coche eléctricos, anda en patinete, anda en barcos, e que anda en tren, porque que contaminan moitos avións. Eu creo que esta tipa o que está escaqueando de ir ao instituto, Pois con 16 anos xa é a cara do cambio climático. Home, non vai ser a cara, pois con esa cara a min cabe un papel o chan e dime que o recolla, e recollo a calle inteira. Pois hai que ter esa cara para lidiar cos políticos, xustamente. O que hai que ter é moitos cartos para poder ser ecologista, porque un coche eléctrico vale moitos cartos, E andar por aí sin contaminar é moi caro. Nós podemos facer, bueno, pois desde o que está nas mans, non sei, podemos facer pequenas cousas para o cambio. Hai que facer pequenas, non, grandes cousas para o cambio, porque xa ven o meteorito aí. É que ten que ver o meteorito co cambio climático. A ver, que non te enteras. Como se requenta o planeta polo cambio climático, entonces o meteorito vese atraído en plan mosquito. Pero bueno, nós vamos a empezar pola nosa zona, pola nosa natureza mellor. Home, sí, por exemplo, os ríos. Pois sí, os ríos que estemos emporcallados. Sí. Así que por iso mandamos a nosa reporteira a que o viva de primeira man. Que ten que ver o meteorito co cambio climático? Que sí, A merda que é un imán ou que? o calor, ven o calor, como os mosquitos. Bueno, entendo. Pois así é, estamos aquí con Xosé. Xosé, hai moitas denuncias de que os ríos están moi contaminados. Ti que opinas ao respecto? Contaminado? É unha vergonza. Mira, levo aquí 2 horas e mira, botes, plásticos, botellas e ninguén fai nada. É porque a xente tira a porquería ao río, as empresas botan os residuos aos ríos, e iso vai a mar. E despois vai os peces e comémolos. Osti! É que merda! Estamos falando da contaminación e ti posta a mirar para outro lado. Así nos vai. A xente bota porquería ao río, as empresas botan merda ao río e vos mirando para outro lado. É unha vergonza. Así nos vai, home, así nos vai. Pois o dito, que os ríos están moi contaminados e hai que ter máis conciencia deso. Que forte, verdad? A verdade é que sí, Que serían eses dous? En serio? O
O sea, estamos falando da contaminación dos ríos, da importancia que ten, e ti só te importa unha parexa en pelotas? A ver, a min os ríos importame. De feito, alguén teria que facer algo pola contaminación dos ríos, Eso é certo, Pero que eu quedei que a curiosidade de saber quen eran esos dous. Ai, así vai o mundo, Dios mío. Llévame pronto. Acordádevos que colleron aí unha rapaza que iba en patinete pola autopista? Sí, aí en Pontevedra. Quería tallar a rapaza? Pois que sepades que por ir en patinete por autopista non che quita puntos. Como moito 100 euros, pero puntos ningún. Así está a lei. Despliegue de bomberos e policía en Catoira, Úrsula, para ver si podían entrar na casa dun home que se daba por morto. Pois non estaba morto. Estaba dormindo profundamente. De feito, fastidiolle moitísimo que o despertaran, Normal, a mí tamén me molaría, se cho dixo. Porque ti estarías dormindo todo o día se te deixaran. Pero hai que traballar. Un señor estaba mirando o televisor na súa casa tan tranquilamente e de repente comezou a escoitar un taladro. Hasta aí normal, non? Te pensas que un taladro e diste, bueno, pois o veciño está colgando un cuadro. Normal ata que quedou sin sinal no televisor, puxos a mirar detrás do aparello e que veu un buracazo que atravesaba a parede e o cable que se iba perdendo por aquel túnel. Eso é roubar señal. Completamente. E agora o noso experto en política hoxe foi hasta Cambados. Non sei que faría. Imos ver. O veña. Como choqué? Como cho conto? E seguimos no noso afán de descubrir canto coñecen dos seus concellos os habitantes. E agora gustaríanos preguntarlle a esta moza que se detivo por aquí casualmente se sabería dicirme do seu concello cantas esquiniñas ten. Hay que contar con las esquinas de... ¿Con todas? 9, 10. 10 esquinas ten o seu concello. Creo que sí. Eu apostaría que 4, non obstante, comprobarémolo máis adiante, porque isto é a realidade, isto é como choqué, como cho conto. Non obstante, gustaríanos todavía saber unha cuestión máis. De todas as ventás que ten o seu concello, cantas se abren diariamente? Yo creo que solo las del piso de abajo. 5. 5 fiestras abertas. Esas son moitas fiestras abertas no inverno e moita calefacción que se perde. Este é o Concello de Cambados e este o voso espacio. Como choqué, como cho conto. Efectivamente, seguimos en directo, en riguroso directo, en Como cho conto cando son exactamente as non truxen reloxo. Agora mesmo, sabería vostede dicirme cantas concelleiras e cantos concelleiros hai en Cambados? 3. 3, poderían ser 3. No, es mi número favorito. É o seu número favorito, xa os coitaron. Cando chega a noite, prenden as farolas do Concello ou non as prenden? Yo tengo la información de que a las 7 menos cuarto están encendidas desde la calle de Lupe, que no sé si alguien lo conoce, hasta lo que es el ayuntamiento. Esta rapaza parece coñecer moi a fondo todos os segredos do Concello de Cambados. Despedímonos, pero non remata a xornada, non remata o programa. Seguimos en Como cho conto. Hoxe nos deportes veremos como Luis se adentra por fin neste campo. Non é así, Luis? Espero que conteste. Ola. Hoxe quixen vir hasta Vilaxoán. Aquí hai un club de remo que leva 25 anos en activo. Pero para falar delo, temos a Gonzalo. Hola, Gonzalo. Hola, moi boas. Vos estades na élite do remo. Na máxima división a nivel galego. A nivel galego. E para eso, supoño que teres que entrenar moi fuerte. Unha media de 2 horas, 5 ou 6 días a semana. 5 ou 6 días a semana. E supoño que a alimentación é moi importante. Moito máis do que a xente pensa. Hai que coidar moito o que se come. E que soledes comer? Pois moito hidrato, moita pasta, moito polo, e controlando moito as vitaminas que se comen. Está ben. É un deporte moi duro. Eso din. Bueno,
Pois xa sabedes, se queredes participar nun deporte duro, pois apuntadevos ao remo. Veña, chao. Pois sí, un deporte duro, Ai, eu penso que tanto deporte non pode ser sano, Bueno, o importante é moverse, facer algo de ejercicio, non? Ai, que pereza. Home, se queres un deporte duro, vaites a echar a horta, verás que eso sí que é un deporte bo, pero bo. Eso é duro, Bueno, pero tamén que haces o frío, Home, sí, eso tamén. Pero vamos a preguntar ao noso especialista, a Manolo do Adro, a ver que opina el. Boas, aquí estamos. Como vos prometín a semana pasada, aquí estou para explicarvos os 3 tipos de poda que hai para este tipo de árbol. Es decir, para a viña, o árbol da uva, como que irades. Mirade, a primeira é que se chama de facer bonito. Ou, como digo, os da cidade, de tipo fino. Ai, carallo, os da cidade. Ben, ese é moi sincero, pero tamén é o menos habitual. Mirad, é quitarlle as cousas que están feas, que o fan feo, é simplemente para deixarlo así un pouco bonito. A verdade é que ese non se fai moito, a non ser que teñas unha parra no patio da túa casa, para facer sombra cando veñen os amigos en verano a tomar o viño, carallo, que fai calor, queredes sombra. Moi ben, o segundo, que é o máis eficaz, é cortarlo, facer a pola polos nudos, deixando 3 ou 4 polas para que quede unha viña forte, unha cepa bonita, e nos dé un bons axos de uvas. Ese é o máis habitual. E o terceiro, mira, cajo un diola, ese collera unha macheta e ela, darse por abaixo e mandar tomar polo cu a viña. Porque dixo a verdade, xa non se bebe viño da casa. Ora a xente compra o viño no supermercado, hai que joderse, e compra o viño que ven cheo de sulfatos e de químicos. E os rapaces, solo beben cerveza, solo beben cerveza. Antes eu plantaba cebada para os animais, vou ter que volver plantar cebada para darlle cerveza aos rapaces. Ai, que joderse, ai, Dios mío. Bueno, hasta a semana que vos conto outra cousa, que teño moito chollo. Veña, Pois sí, e nós somos de viño da casa. E para eso trouxenos Manolo unha botella das del. Mirade, vedes, non ten etiqueta ningunha. Porque é mosto, A ver se non vai querer un paquete como o do patinete a nós. Paquete, home, que paquete? Paquete teña que todos estes que andan por aí a dar sulfato, que é todo tan químico, Eso é verdade, que cada vez que van botar sulfato parece que van de astronautas aí, porque moi bo non pode ser o que lle botan cando van tan tapados, Eso xa cho adianto. Pois non pode ser moi bo, Como veña a Greta esta, vai vos poñer a todos moi finos, xa verás. Si, finos. Pero bueno, con finura ou sin finura, temos que darlle paso ao noso consultorio de amor mentre nos quedamos aquí en Amor e Compañía con este viñazo da terra. Mosto da terra. Que mosto? Viño da casa. Nos va a meter un paquete. Ten alcohol, sí, ten alcohol, non ten etiqueta, no. Como cho conto. Ai, que bueno está, Dios. Está bueno, Está rico. Ai, isto ter que traballar despois dos 70 non che vida. Hola, rapaz. Hola. Ai, boas tardes, os que estades aí detrás da pantalla do televisor. Estamos outra vez aquí no noso consultorio de amor, na cosiña do amor, amor. Eu son Margarita del Campo Florido, a túa consultora sentimental. A ver, hoxe temos con nós a Manolo que ten un problemón. A ver, Manolo, contame que che pasa, home. Pois, principalmente, o meu problema é que non entendo a miña muller. Ai, nin a vas a entender na vida, eso xa cho dixo o rapaz. Como? Que nada. Quero dicir que por que pensas ti, home, que non entendes a tua muller? Por exemplo, fai uns días dixo en plan, eu o que quero é alguén que me faga rir. E dixen, bueno, pois, aí estou eu, para eso estou, non? E colliña, empecé a contar chistes. Que chistes lle contaches, Manolo? Eu que sei, os típicos, Por exemplo, ti sabes como se di calzoncillo en sueco? No, claro que no. Escondinabo. Escondinabo, porque meti detrás. Sí, ui, divertidísimo. Cacho que risa. Pois nin gracia lle fixo ela. Extraño. Sí, puxo a mesma cara que ti. Home, é que tes menos gracia como calamar, Manolo, de verdad. Bueno, pero eu polo menos estou intentando. Eu non quero que morra a chispa. Noutra ocasión, nunha páxina como manter viva a chispa da adolescencia, de cando éramos mozos, de que nos coñecéramos. E como se mantén esa chispa? Pois decía que facendo cousas novas e emocionantes. E que cousas novas fixeches? Pois esta vez sí que me ocurrei, Eu rasqueime a carteira, pero ben,
collín unhas entradas en tribuna para ver o Celta Depor, oes. Partido emocionante ata o final, A tua muller quedou tesa da sorpresa, non? E tanto, muda tamén. 3 días en fagarme. Extraña, non me extraña. Pero como iba a saber eu que era do Barça se na súa vida fagou de fútbol? Que máis fixeches, anda, que máis fixeches? Pois, como vin que este tampouco daba resultado, mirei noutra páxina que che daba 3 sencillos consellos para manter viva unha relación. Isto de internet está vos facendo moito daño no cerebro, A ver, que 3 consellos serán eses, Pois, o primeiro era decirlle que estaba namorado dela dende o primeiro día que a vin. Que dixenllo. Ela recordoume que o primeiro día que a vin estaba na boda da súa prima, borracho pinjando, e estiven toda a noite chamando a Lola. Ela chamase Pepa. Moi ben, rapaz, moi ben. Cal era o segundo paso? O segundo paso era que nos sentáramos a mirar directamente os ollos e lle dixera: Pepa, canta falta me faz. E que che contestou? Que agora mesmo se poñía a planchar as camisas que tiña aí pendentes. E a terceira cousa? A terceira cousa xa era algo que era para min, que tiña que facer eu para min, que era coidar o meu aspecto. E dixen eu, que é o que fan toda esta xente famosa que sae nas revistas e nas películas? Unha depilación integral. Ai, meu Dios. Así que collín a maquinilla, ras por todos lados. Que pasa que eu non estou moi acostumbrado a facer iso e quedei un pouco irritado. E dixen, bueno, non pasa nada, isto pásase, e vou botar unha destas cremas que ten aquí a miña muller, que seguro que me calma. E empecé a botar unha das cremas, empezoume a picar, empecé a berrar, veo a miña muller ao baño, veume aí en pelotas todo pegado, e díxome, pero que estás facendo? E que faz coa crema depilatoria con base de alcohol que teño aquí? E claro, fomos ao hospital. E o peor non foi iso, Aí hai máis. Si, o peor foron as 2 semanas seguintes que me empezaron a medgar todos os peguiños de todos os recunchos que tiña e empecé a caminar como un cowboy durante 2 semanas. Ai, que bonitas eran as películas esas dos vaqueros. Sí, sí. Mira, e con esa historia non se chirreu a muller, aí tuvo que rirse a escacharro. Non, sí, aí sí que se riu, sí. O que pasa é que a mí non me facía gracia ninguna. Pois tena Manolo, ten eso máis gracia que o teu chiste do escondinai, veo así. Mira, eu sí que che vou dar unha solución moi sencilla, Manolo. Conta. Non fajas nada. Non fajas nada. Deixa en paz a tua muller, que é unha bendita, que se fora eu xa te tiña ximpado da casa pa fora. Si ten esa paciencia, tente que querer moito non. Un mundo de Dios, un mundo. Ti simplemente non lle leve a contraria. Acórdate dos cumpleanos, e baixa a tapa dos váteres despois de mexar. E fuera, listo. Só iso? Só iso. Si faz esas cousiñas que che digo, verás que vas estar a tua muller contenta como as castañuelas. Pois eso parece bastante fácil. Entón, o Satisfyer que teño encargado por internet de Volvo. O que? O Satisfyer é un chuchador de clítoris. O que? Eu non entendo esas tecnologías novas que tedes vos. Ti faime caso a min e fai isto que che digo e na más, vale? Vale. E xa me contarás que tal, que xa verás que che vai ir de maravillas, de maravillas. Bueno, xa sabedes, antes de mirar en internet esas parvadas que poñen por aí, consultade cun profesional, por exemplo, comigo. Ben? Vémonos no siguiente programa, con Dios e por la sombra. Contame eso do aparato ese, que é eso? É un aparato que ti... Bueno, o rapaz polo menos intentou, non Intentou, a ver, por Dios, non mamoles. Tanto adianto, era mellor antes, que estábamos de maravilla, sin tanta tecnología, por favor. Non sei. Non sabes, ti nunca sabes nada. Queres velo? Onte e hoxe? Mamá, nótome mareada. Eso é a tensión baixa. O que te va a vir a amiga. Toma un chupito de caña e a dormir a siesta. Ai. Mami, atópome mareada. Ai, a ver se vai
da vista, hai que ir ao oculista, ou unha enfermedade neurolóxica, hai que pedir cita por si acaso, ou un punzamento no nervio nas vértebras. Ai, Alexa, porque poden ser provocados os mareos nos xóvenes. Mareos es el sustantivo plural de mareo, el cual tiene dos acepciones. 1. Como nombre masculino significa efecto de marearse. 2. Como nombre masculino... Calla, Alexa, calla! Anemia! Seguro que tes anemia! Ou intolerancia a algo, a lactosa, os froitos secos, a carne de vaca, aos ácaros... Ma, hoxe non comí nada. Anorexia! Seguro que tes anorexia. Por que a nós? Non, ma, empezoume nas clases. Pois eres hiperactiva ou hipoactiva. Ou tes estrés, porque mira que os enchen a exames e a traballos. Marcos! Trae rápido o coche que hai cane na terapia. Mamá, xa estou ben, pero podo tomar un pouquiño máis? Non, que te vixas. Mami, síntome igual. Ai, pois toma outra pastilla máis de rojas. Xa tomín. Pois toma unha máis das azuis. Tamén a tomín. E das blancas? 4 levo xa. Marcos, trae o coche que hai que levar a nena a facer un lavado de estómago. Ai, Dios mío. Que, estás de acordo ou non con que antes era máis fácil? A meu desas cousas de mulleres non entendo. Ti non entendes de nada, nin desas, nin de outras, así che vai na vida. E a ti? A min que? A ti vai che ben? A min íbame mellor se quedaras na casa, xa cho dixen, así que pa semana queda na casiña, home, non te molestes. Bueno, eu vou pa casa, pero antes vou facer unha parada no baño, vale? Ai, si, atopaste mal. Como cho conto? Ai, un virus, é o que ten, xuntar lasante con viño tinto, ten unha cajarría negra. Vaya merda, sí. A merda xa vas ti. A ver si pa semana non ven e quedou sola dunha vez. Así que, ata semana, como cho conto. Bueno, xa sabedes, antes de mirar en internet esas parvadas que poñen por aí, consultade cun profesional. Por exemplo, comigo. Ben? Vémonos no siguiente programa, con Dios e por la sombra. Contame eso do aparato ese, que é eso? É un aparato que ti collego e podo ali abaixo. Abaixo donde, no chan? Non, abaixo, o sea, entre as pernas. Entre as pernas para que? Entre as rodillas? Que? Para facer flexión, músculos? Na cona. Fala ben, rapas!